Prohibir a carne é unha barbaridade. Iso depende. Depende de qué. É a vixilia. Vixilia é opcional. Na nosa casa non. Non me dará a min comer peixe todos os días. A ti de que te risa, Betarza? É que son moi feliz. Que pensas facer que? Unha laconada popular. A xente nova só pensades en festas. Hai que ter pouca vergonza, Quita a man esquerda na dereita. Agora Lidia papa mamín. Pero isto é increíble. A voce que sí. Pois atente ás consecuencias. Traidora. Aí esta non sabe con quen se mete. Que é don Horacio? Xa non distingue machos de femias. O abuso do alcohol é o que ten. Tanto ten Xan como seu irmán. Decepcionáchesme. Mira quen foi falar. Xa non lles podo nem mirar a cara ás ovellas. Pero como non vai poder? Míranme mal. Ai, sí. Pois sí. Acabouse a carne para todo o mundo. E as que non imos á igrexa, que? Ido ao carallo. Ou con ela ou comigo. Non te aceques, home, ese talante. Desculpe, eu xa vou ir indo. Alcalde, entón que fago castrada que limita con Ferráns? Non sei, Josito, disimula un pouco a ver se esquecen. Home, pero algo teralles que decir, non que levan días chamando. Que muller. Teno todo posto no sitio. Ai, mamá. A vanguarda, a retagarda... E o do medio non está mal ningún. Aí o tes. O mellor cu de Louredo. Sí. É de Buña, é de Ferráns, é de Ares. Un monumento, alcalde, dan ganas de enmarcalo. E vos que facedes aí parados? Ah, estábamos aprendendo a estirar. A estirar, verdade, Josito? Sí, é que o traballo de despacho xa se sabe, maitiña, que agarrota a musculatura. De parvadas que ainda se vai catar. Pois se vos apetece dar unhas clases, xa sabedes onde estou. Se digo que non. Hola, bons días. Nos de adeus. Bons días. Ai, hoxe ergueuse con fame. Non, é que teño un asunto que atender e vou chegar tarde. Ah, pero se é por iso, non se preocupe, que xo levo no coche onde precise. Sempre, sempre. Vai ser necesario que dei cunha persoa da vida. Pois xa ha de ser importante, para non sentarse a almorzar como a xente. Amelia, non sexas lercha. Os asuntos de don Horacio non son cousa nosa. Era o que me faltaba. Nin que a mí me importase a vida de don Horacio. Ti non andarás outra vez en asuntos de saias. Perdón? A min podesmo contar. Do que salto, por amor de Deus, non se trata diso. Que quedei con Santi para facer unhas visitas. E para iso tanto misterio. A ver, escoiten, Santiago está pensando, dándolle algunhas voltas, a posibilidade de facerse sacerdote. Como dixo? Contoume que quería entrar no seminario, pero aínda non decidiu nada, así que, por favor, sexan discretos. Santi no seminario. Eu teño que marchar. Vémonos despois. Veña, que teñan bo día. E vostede pensa que o dirá en serio? Pode ser cura. Se Santi o dirá de verdade. Se volve don Horacio, dille que mellor non lle digas nada. Tanto ten. Don Crisanto, que deixa as pastillas da gota, home! Moi ben, agora collémolo aire, collémolo, así, moi ben collido, e botámolo fora. E outra vez, inspiramos. Moi. Delmiro, onde está Delmiro? Ui. Pero que mal esta respiración, don Crisanto. Mire, ten que collelo aire desde aquí abaixo e soltalo. Veña, proba outra vez. Delmiro? Onde está Delmiro? Onde está Delmiro? Pois marchou a de Lidia. Canario. Ai, que vos deixei na inspiración. Non, expirade. Pois para ser xubiladas vai a pulmón, socorrito.
ollo. Parece que onte houbo moitas baixas. Sempre se van os mellores. Falando de mortos, don Crisanto, o corpo non lle pide tarriña. Que foi, don Crisanto? Pasoulle algo na casa. Non, entón foi na igrexa. A ver, por que le traen peza, don Crisanto? Santi. Ai, non teria outro accidente. Pero fala dunha vez, home. Don Crisanto, se quere xogar as adiviñas, agarde hasta a residencia, que ali terá máis público. Corvos 3. Termino 0. Santi vai entrar no seminario. Como? Comendo. E voume que teño moito que facer. Lidia, esta volta corre da miña conta. Vale. Ata logo, don Crisanto. Vaya ben. Home, pinta. O que se di pinta de cura moita, non ten. Pero que dicindo? Santi ten unha planta bárbara para levar a sotana. Só lle falta o bandullo para enchela como Deus manda. Que? E ti que estás contra os bandollos? Iso está pagado, non? Estás? Pon tamén un coñá para matar o bicho. O bicho, estaba cheo eu. Saber cal é a nosa misión na vida non sempre é doado. Aínda que ás veces a vocación se presente como algo claro no noso interior, outras precisamos buscar un pouquiño máis para topar aquilo ao que estamos destinados. Sei que tes boas intencións, Santi, pero francamente, creo que non entende lo que supón ser sacerdote. Que pasa? Xa non quero que eu acompañe? Non é iso. Verás, o sacerdocio non é un traballo. É máis ben unha forma de vida. Pero iso xa o sei. Levo anos vendo a don Crisanto e agora vestide. Terás que renunciar a moito. E fai falta moita vocación para superar o día a día. Pero estou seguro de que é o que quero. Está ben. Non tens que decidir xa. De acordo. Pois hoxe imos ter que ir a Buña. A señora Pepa pediu unción de enfermos. A eterna. Pero sei anos que non ven á misa. Eu non pido carné de cristián para axudar a xente. Se polo menos fora fregresa súa. Cando estaba ben non era das de misa diaria. Mira, Santi, se pediu que a visitase, a min con iso chégame. Vostede saberá. Pero non espere que a palme, porque leva anos ameazando e segue dando guerra. A mí non me mire. Se lle chaman a eterna, por algo será. Señor, dame paciencia. Moncha, vou tirar a igrexa abaixo para facer un parking. Ódiote, xa dicía meu pai que non había quen fixese bo de ti. Esta noite dormes co can. Cando se puxo toda disposta. Sí. Chámaselle cu en pompa. Fano todos os modelos. Iso sí que son pompas e non as fúnebres. Aguantar. A boas horas. Ben se nota que sodes funcionarios, carallo. Que pasa, miñato? Estábamos supervisando o persoal do concello. A que se, Josito? Xa de paso mirándolle coa maite.
O cu de Maite. Redondiño como unha mazá. E duriño que parece que che está dicindo cómeme. A verdade é que é un cu de exhibición, O mellor cu do concello e un dos millores da comarca. Mellor que o de Milucha. A Maite non hai quen lle gañe. Ten un cu que invita ao pecado. Pois coa verbuquín de curas que mostero do pecado non vai ser problema. E logo? Cousas de Santi. Agora dis que quere ser corvo. Corvo dos de Misar, Santi. Pero ese Santi un carallán. Será unha febre transitoria de tanto andar ao ramo dos curas. E agora que me vai axudar a min nas cholladas? Tranquilo, Santi non cumpre ningún dos requisitos para ser corvo. Humildade. Todos sabemos que non é o seu forte. Castidade. De obra ou de pensamento? De obra pode, pero de pensamento nin de broma. Oito lirilia pouco hará. O único de pobreza. Nin ti, nin os curas. Sodes demasiado espléndidos pagando. Che, iso sí que non, Santi é man de obra non cualificada. Carallo. O importante é que Santiago non dá o perfil de corvo. Dilo pola sasa e polo peteiro. Digo pola cona. Santi metido cura. Manda carallo. Pois sí que está contento hoxe, Sempre é gratificante ver as novas xeracións seguir os pasos dun, Amelia. Non o dirá por Santi. Que eu saiba aínda non se decidiu, Cando o señor reclama a un dos seus fillos, é excusado ignorar a súa chamada. Por se lle quedan dúbidas, teño aquí uns libros que o poden axudar. En latín. E que quere que faga con isto? O latín é a lingua cristiá por excelencia. E se non o sabe, terá que aprendelo. A min esta historia pareceme de tolos. Santi non está feito para ser sacerdote. Hai alguén na casa? No salón. Amelia. É certo iso que din de que Santi quere meterse cura? E non vai ser. Dis que non hai 2 en 3. E Santi era o que faltaba. Pois acompaña no sentimento. Un rapaz tan novo con toda a vida por diante. Pero non calarás, animal. Santiago iluminou no Espírito Santo para que deixase a mala vida. Igual que Saulo cando caeu do cabalo. Polo menos recoñece que debeu levar un golpe na cabeza. Golpe o que vas levar ti, como te entremetas na súa vocación, besta. Para mí que o único que quere é rirse de todos nós, sabes? Iso é o que crees ti. Os camiños do Señor son inescrutables, Amelia. Grazas por vir, don Horacio. Non hai de que. Alégrome de que fose unha falsa alarma. Empeza a decir que morre. E como está tan delicada? Vostede non se preocupe. Foi un placer facerlles unha visita. Sí, xa sabe o que din. Muller enferma, muller eterna. Perdón, eu non o decía polo alcume da súa nai. Santiago quere ser sacerdote. Esta é a súa primeira visita parroquial. Espero que teñas moita sorte. A súa nai tamén. E xa verá como nos enterra a todos. Hola, boas noites. Sinto chegar tan tarde. É que veñen esas caras, non será por a cea? Non é iso. Queremos saber cal foi a decisión de Santi. Espero que adoutrinases ben. De verdade, o sacerdocio non é algo que se poida doutrinar. Ademais, Santi ainda non sabe o que quere. Eu supoño que lle falarías de botafomeiros e das excursións a Fátima e todo iso. E vostede pensa que se vai meter cura por ir de excursión en autobús? Ti cala, Lercha. Que se o fai é porque Deus lle mandou a vocación. Pois que lle mande tamén unha asistenta. Que a min xa me chega con atendelos aos dous. Oiu? Pero de que están falando? Se Santi entra no seminario ainda pasará moito tempo antes de que se ordene. E ademais, tampouco sabemos se quedaría en Santo Antonio de Louredo. Pois iso faime lembrar que tes que falar cos teus contactos, Horacio. Eu xo intentei cos meus, pero sei que están todos mortos. Ai, pois comigo non conten para convencelo, Amelia, non se preocupe, ninguén quere presionar a Santi. E por iso o mellor é que non nos entrometamos na súa decisión. Xa escoitaches, non? Iso tamén vai por vostede. Marcho para a cama. Oxe, foi un día duro e non teño moita fame. Pois teña aí unhas sardiñas para fritir. Cúmpeme
Tiños e cachelos. Vostede nin cheiralas. Que lle sobo ácido úrico. Boas noites. Señora, eu xa sei que andamos faltos de personal, pero... Santi... 20 euros, redondiños como o cu de Maite e igual de duros. Tamén che unha maneira ben original de cantar, non? É que hoxe estivamos mirando para ela mentres preparaba as clases de yoga. Espiástela. Dito así parece cousa mala. Estábamos supervisando o personal do concello, sin... Non me digas que nunca te fixeches nada. Home, xeitoso é. Nin moi grande, nin pequeno máis. O mellor cu de Louredo, digo volo eu. Ei, iso non se pode decidir así como así, eh? Que non chega, a miña palabra. Que che dera. Hai que ter en conta unha serie de variables, hombre. Estrías, celulite, se carga por un lado. Pois non, a idade e cousas así. En termos xerais parece claro que Maite ten o mellor cu. Pero é en termos relativos. Carallo, alcalde. Porque non existe cátedra de cus, que senón xa tías que estar na universidade, eh? Pois no cu de Moncho non aprendiches, eh? O cu de Moncha dos mellores. Firme, redondo e discreto. Faltalle chicha. Iso dilo ti. O de Lidia sí que ten un de agarrar. Hostia. A ver. Que foi? Que vos pasa? Nada, estábamos... Botando a partida. Perdón. Ai, Sonny Crockett, que zoupón é eso, miño? Sus. Deixa, Lidia, que xa o collo eu. Que xa o collo eu. Capiñas, meu rei. Se precisades algo estou na tenda, sí? Vale. Mal non está. Era mellor o de Maite. O de Fina tamén está ben feito, eh? Consinto ti és un conformista. A ti vale che calquera cousa. O mellor cu é o de Maite. Eu sacaba yo unha foto, puña ya no salón. Ah, carallo. Isto vou non mañar eu inmediatamente. Vou vos demostrar cal é o mellor cu de Louredo. Iso que? A min non me preguntes que eu só fago que me mandan. Miñato? Son un agasallo de Delmiro que te quere ter como unha reiña. Sí. Mal non nos ven. Pois ala, eu marcho. Que? E logo, que? Non imos tomarlle unha, de Lidia. Non podo que teño traballo pendente con don Horacio. Don Horacio. Ese é un lambón de moito nabo. Don Horacio o único que quere é que lle faga o seu traballo. Pois mira, igualiño que a ti. Pero comigo cobras. Cando lle cadra. A ver, que é iso tan caralludo que tens que facer ti con don Horacio? Pois ir a ver a xente pola vila. Pois dixéralo antes, só me levaba até o de puticlus ou unha barra americana que ainda máis fino. Miñato, un poquinho máis de respeto, por favor. Mais eu digo por quitarlle a idea de meterse cura, non porque me guste. Pois xa me chegou que a tua despedida de solteiro. Me prefiro el co cura. Xame, sí, agora vai resultar que es un santo. Igualiño que don Horacio. Pois mira, case prefiro parecerme a él que ser como a ti. Prefire parecerse o cura que a min? Home, é que don Horacio é moito don Horacio. Pois a ver que ten el que non teña eu. Que detalle del Miro, Está moi ben para facer gimnasia, como sabe, que estamos faltos de material, Claro, está moi ben. Don Crisanto vai precisar axuda para vestirse. Anchi. Pasa, fillo. Xa tiña ganas de verte. Se é pola alba que rompeu, eu non tive nada que ver. Non, home, non. Quería che dar os meus parabéns pola decisión que tomaches. Que decisión? Home, cara vai ser. A de dedicar a túa vida ao sacerdocio. Porque xa o decidiches, non? Home, sí, pero non o teño claro de todo. Vaya, home. A ver. Trouxenche uns libros. Aquí tes. Para que te vayas a facendo as lecturas que che van dar no seminario. E disto película non haberá.
Comeza primeiro polos libros. Podes saber que está pasando aquí? Aquí? Aquí nada. Estábamos falando das nosas cousas, non si, Santi? Se vostede o di. Non estará presionando a Santi para que se faga sacerdote, e menos despois de que yo advertise. Pero ti por que me metes? Xa. Anda, Santi, vai prender as candelas, fai o favor, non? Deixa esos libros antes de sair. Ai, home. Tranquilo. Pasa nada. Xa sei que ter moitas cousas na cabeza. Toma, anda, toma. Festexade a Xerusalén. Gozade con ela todos os que a amades e alegrádevos da súa alegría. A verdade é que ten planta de cura, Con estas E a palabras... metade das cousas xa levas a vidas. Pois eu non acabo de velo misando. É moi novo. Muller, é que ainda ten que pasar polo seminario. Pois eu non sei se me farei a chamarlle Don Santi. Don Santiago, e non te cargues no banco que ainda te vas mancar. No que se basea a Coresma. No coñecemento... Don Santiago, era o que faltaba. Ainda lle podemos facer unha reverencia. A ver se calades, que aquí vimos oír misa. Perdón, don Horacio. Continúe. Cada día máis lercha. Camiñade como fillos da luz. Que a graza do bautismo vos ilumine e vos axude a atopar a fe dentro de vos e tamén dos demais. Aquí tes, meu rei, unha copiña de licor pro mellor marido do mundo. Ai, Moncha. Monchiña. Ti sí que sabes tratar a un home, Queres algo máis? Callo as zapatillas? Tô ben. Se queres, fagoche unha masaxe. Xa sabes que non me gusta usar. Pois para non che gustar, ás veces pasaste de carallo. Josito, vai remover as sementes, sí? Pero unha vez fixeches algo bon. O de mercar as varas da gimnasia foi unha idea magnífica. Monchiña, a min preocupa o benestar dos meus vecinos. O exercicio en saúde. E a saúde que é? Benestar. Que ben falas cando queres. Vouche por algo de picar. Alcalde, eu non digo nada. Pero eu non sei se o de encher o local social con eses paus vai ser tan boa idea. Mira, Josito, que o exercicio non sexa o teu forte non quere dicir que os demais non poden facelo. O que te digas? Pero darlles varas ás mulleres é traficar con armas co inimigo. Despois non digas que non avisei. Non vai haber problema, home. Ademais, o mellor está por chegar. Moncha comprou 2 clases de ibéricos. Quen che dera? Falo da solución ás nosas dúbidas. A de Santi. Que Santi? A dos cus! A de Santi é unha demencia transitoria. Pero por fin, imos saber cal é o mellor cu de Louredo. Está, Delmiro portouse, O de mercar as varas de gimnasia foi un detallazo. Espero que non sexan moi difíciles de utilizar. Elxiña, muller, son paus. Non creo que faga falta un manual de instruccións. Fíate, seguro que teñen o seu aquel. Perde coidado que xa se encargará Maite de explicarnos. Para iso cobra, non? A min o que non me acaba de cadrar é que o alcalde as mercase sen pedir nada a cambio. Muller, pero unha vez que fai algo bo non será cousa de desconfiar. De Delmiro, que puxo a festa do carneiro un venres de Coresma e cos carneiros d'Elsa. Sí, muller, sí, un santo de altar. Enganoume para que ellos vendese. E os pobriños confiaban en min. La tranquiliña, Elsa, que xa pasou, muller. O mellor Puri non ten razón. ¡Ah! Perdón. Voulle consultar a Moncha. E a Amelia que mosca lle picaría? Non sei, pero últimamente anda moi subida. Muller, subida andou toda a vida do noso señor. Por facerlle de asistente aos curas, xa se crea dona da igrexa. Santi, pasa. Está don Crisanto na casa? Non. Mellor. Así deixo ya vostede os libros que me prestou. Están case todos en latín e non entendo nada. Os que están en castelán son de filosofía e ainda me entero menos. Santi, é mellor que sentes. Senta. E logo? Mira, ti sabes que lle teño moita lea don Horacio, verdade?
Pois non vou permitir que lle tome o pelo, oiches? Amelia, eu quero ser sacerdote. Quero ser como ele e axudar a xente. Ai, mira, Santi, non me marees que nos coñecemos, A ver, Santi, mira. Eu que quero que o penses ben. Que non entendo como sendo tan devota non quere que me faga sacerdote. Santi, porque non todo o mundo vale para esa vida. Ademais, hai outras maneiras de axudarlle a xente. E se teño claro que quero ser cura? E como sabes ti que non te vas a arrepentir, Lembra que renegaches de Deus durante un tempo. Pero iso foi polo que pasou con Cristina. E fíxome madurar. Amelia, quero intentalo en serio. Está ben, como queiras. A decisión é túa e eu non me vou meter, Só espero que non te equivoques, oiches? Pero, alcalde, ainda falta a estrada que limita con Ferráns. Iso hai que mirar canto antes, Dille a miñato que movo o sinal e listo, así quedamos nos coa estrada. Pero a mí non me fodas, como que movo o sinal? Pois que faga un novo ou que tire co vello. A min tanto me ten. Alcalde, a xente vai se nos botar en riba, faime caso. Convocas unha reunión e amañá me lo tema polo legal. Xa é hora. Hora de que, De marchar. Pero, alcalde, se ainda non toca café, nin descanso, nin sequera partida. Gimnasia. Aí. E aguantamos un pouquiño, Un, dos, tres, catro... Nos infiltramos. Cinco, seis... Mellor observalas de longe. E abaixo. E arriba outra vez. Desde que temos materiais especializados, notanse máis os efectos da gimnasia. Pois a min parecenme varas de linda las vacas. Iso nada, que estas son moito máis modernas. E abaixo. E outra vez. Estás seguro do que queres facer? Mira que van armadas e teñen un xenio de moito carallo. Esas caguiñas, Josito, estamos aquí por unha cuestión científica. Sí, científica de carallo. Moi ben. Agora imos probar con outro exercicio, sí? Outro? Non será moi complicado, non? Ai, que non, Elsiña, que non. Primeiro fago eu e despois vos repetides. Moi ben. Deixamos a vara no chan. Abrimos un pouquiño as pernas. Así. Collemos a vara e pasámola un pouquiño detrás da cabeza. Así. E deixámola outra vez no chan. Sí? Veña, pois agora proba de voz. Veña, Socorrito. E vos que? Non tedes nada que facer? Estamos co descanso. Sí, que viñemos tomar uns cafés. Pois sacade o que teñades que sacar, que non me gusta ter espectadores nas miñas clases. Así, Puri. Moi ben, Elsa. Lidia Secosis. Ah, carallo, pero que fixen? Pois sin querer, mira ti. Saquei unha manzanilla. Quere la ti, Maite? Pois non quero manzanilla. Ah, mira que manda, cara, eu tamén me equivoquei, Pois xa que estamos, sacamos algo para todas, Abaixo, moi ben, veña, Elsiña. Tiñelo que ver, miñato. Un exitazo. A consecuencia lógica do meu plan. Alcalde, é un fenómeno. Pois eu aínda non creo que non se decatasen de nada. O sea que ven tanta leria, son 4 cus, visto un, vistos todos. Que dixo? 4 cus. Hai no máis grandes, máis pequenos. Hai con forma de pera, con forma de mazá. Miñato, agora que Santi non está contigo, ti non andarás as voltas con Rodolfo. Tranquilo, que eu estou coas minorías. Pero que dixo? Deixa estar, sei que berrou con Santi. É certo, e é por iso que estou así un pouco baixo de moral. Que a min as mulleres gustame máis que calquera de vos. Pois igual debías chamalo a ver se mañana das cousas, hombre. E así de paso conto yo dos cus. É certo, e Santi e eu somos amigos de toda a vida. De moito antes de que chegase o cura. Ali estaban todos tan dispostos, tan ben feitiños. De que falades? De que vai ser? Dos paus de xinasia que marcou Delmiro.
Sei que son ben xeitosos. Sí, pero non se chaman paus, Josito. Chámanse varas de gimnasia. Que non ten estudos, Lidia. O que non saiba a miña Lidia. Anda, Sinda, tenda a partida que despois perde sempre. Sindo, falle caso a tua muller. Santi, son miñato. Mira, invítate unha cervexa. Que, anímaste? Contaba con que acabara por renderse, pero non tan rápido. Don Horacio, pasou algo? Espero que non. Chamaron con urxencia da casa da señora Pepa, en Buña, que era que lle administra unción de enfermos. A Eterna? Xa sei o que está pensando, pero con estas cousas a Meria nunca se sabe. Coa Eterna sábese ben. E créame que sei do que lle falo, eh? Santi, son Horacio, temos unha unción de enfermos, urxente, na casa da señora Pepa. Don Horacio, Santi é un rapaz novo. E ainda lle queda moito mundo, sabe? É novo, pero non un rapaz. Levo varios días tratando de explicar o que significa ser sacerdote, polo que parece, aínda non o entendeu. Mire, se quere levo no coche, eh? Se non lle importa, teño que chegar canto antes. Ximos. O importante deste exercicio é que o movimento sexa sobre todo... Estou desexando que nos ensine a lanzar a vara e a collelo no aire. Iso non será moi perigoso. Elsa, por favor, eses brazos, muller, estirados, así. Muller, se as rusas poden, nós por que non? Pero iso non era cun julajo. Bo julajo estás ti feita. ¡Silencio! Que xa está ben, parecedes nenas. Veña, outra vez baixamos e aguantamos aí un pouquiño. Así, Fíjate no das. un pouquiño. Espera, Josito, que nos van a escoitar. A A modo, partir de agora, a modo. van a mirar con outros ollos. Así, moi ben, socorrido. Este que lle pasa? Onte, que seguro que foi gorda. Eu non sei, pero é que últimamente énchense máis clases de visitas. E vos que? Non tedes nada que facer? Eu estaba revisando todo. Ah. Estou con café. E ti, miñato? Ti que estás facendo? Eu estou amañando a máquina que está escarallada, que sei que a estes días lle deste salir duro con manzanilla e... E se a máquina está escarallada, como quitou Delmiro o café? Pois agora que o dis, sí que sabe amargo, eh? Non te fías? Que te dei? Ala, outra vaca no millo. Lidia, cando remata a clase, vas ir ao bar ou vas ir á casa? Probar, sindo xa cho dixen. E sácateme da porta que te vai collelo frío. Veña, outra vez. A ver se nos centramos, E arriba. Moncha, arriba, abaixo. E arriba. E abaixo. Calquera cousa que precise non teñen máis que chamar. Deus xo pague, don Horacio. E agora a cuidarse moito, moito. Hola. Perdón por chegar tarde. Nada, é igual, Santiago, deixo. É que quedei con miñato, xa sabe como é. Se me desculpan, teño que ocuparme da miña nena. Díalle saúdos da miña parte. E dígalle que se mellore. Que me dera. Pero iso non vai ser posible. A señora Pepa morreu esta noite. Non o sabía. Se non seguro que chegaba a tempo. É que chamou mi miñato e fomos tomar unhas copas. Ainda por riba non me días explicacións dese tipo porque tanto me ten. Don Horacio. Don Horacio. Don Horacio, por favor, non se poña fió. Don Horacio. Ai, eu a verdade é que cada vez entendo menos os homes. Muller, sonche de outra especie. Da mala. En vez de pedirme que lles monte unha clase de gimnasia, eles non. Veñen a nosa e quedan mirando como parvos. Sí, muller, sí. De parvos este mundo cheo. Iso que eu non tería ningún tipo de problema en facerlles un grupo, pero nada. Ai, maitiña, os homes non veñen pola gimnasia. Veñen para poñerse cegos mirándonos pros cus. Ai,
Puri. É que non se pode ser tan mal pensada, Porque cafres son, sí, pero... Eu non penso que fosen capaces de facer algo así, non? A ver, ti por que pensas que Delmiro mercou as varas? Home, pois... A verdade é que non o sei. É que veñen tantos paseiños polo local social xusto a hora da clase. Home, pareceme demasiado forte, incluso para Delmiro. Sí. Pois pensa mal e acertarás. Ui, mira que como leve razón. Sí, chámalle parvo, sí. Delmiro, temos que falar. Maite, que agradable sorpresa. Mira, non me enredes que non che vai valer de nada, Que pasa, Maite? Que te trae por aquí? Ti non mercarías esas varas de facer gimnasia para mirarlle o cu ás miñas alumnas, non, Delmiro? Pero como podes pensar iso de min, Maite? Eu non sería capaz. Ui, serías. Oféndesme, Maite. Eu son un progresista. Eu son un loitador pola igualdade. Respeto vos demasiado como mulleres. Delmiro, que nos coñecemos, Mira, Maite, eu o único que fixen foi promover hábitos saudables entre as veciñas. Se iso é do que se me acusa, pois vale. Son culpable. Ai, visto así, o certo é que as varas dan moitísimo xogo na clase de gimnasia. E por iso marquei. Ai, Maite, o meu único interese... Que interese? O meu único desvelo é o benestar dos meus veciños, entendes? Aquí teño o ranking, que che dixen? Que che dixen? Gañou Maite por goleada. Maite, a vaca na poxa da feira de gando? Así que o benestar dos teus veciños, Sen vergonza, que non tes vergonza, Delmiro. Pero, Maite, Maitiña, non te poñas así, muller. Pero un pervertido boller. No! Dice boller. Dice merde. Cago en tal. Que ter mala sorte. Eu non sabía que Maite estaba dentro. Non é iso, home. É que botei polo cu de Moncha presionado pola maioría. E logo falan do voto útil. Iso é apostar a cabalo perdedor. É que eu son un cabaleiro, miñato. Como quedou a cousa? Lidia e Moncha un e o resto, Maite. Era visto. É que eu non sei en que estabas pensando, pero ti que crees que pensará a filla desa muller? Que son un metezocas e que non penso no que digo. Mira, eu, Santiago, sei que tes boas intencións, pero ás veces coas intencións non chega. Non se poña así, Díame outra oportunidade e xa verá. Non. A ver se nos entendemos. Non se trata de oportunidades. Isto é un traballo a tempo completo, sen horarios nin vacacións. Un é sacerdote as 24 horas do día. Eu non o fixen adrede. Eu quería mañar as cousas con miñato e sair un pouco. Eu tamén me canso. Ás veces gustaríame quedar na cama ou marchar a outro sitio. Pero adquirín un sacrificio e teño que cumprilo, entendes? Eu non quería enfadalo, don Horacio. Agradezolle moito que fixo estes días por min. Ti estás seguro de que queres ser sacerdote? De que estás disposto a renuncia e ao sacrificio? Pois a verdade é que xa non o teño tan claro como antes. Pois, entón penso que a mellor é que non sigas adiante. Sí, señor. Así como vos lo conto. Que pouca vergonza. Amelia, que pasa aquí? A mí non me pregunte, don Horacio. Eu abrín a porta e xa entraron así. A saber quen se encargou. Cala a boca, que lle debería caer a cara de vergonza. Por favor. Intolerable. Pero quen encargou as varas? Un pouco de silencio, por favor. Pero calade. Non é así. Ai, don Horacio, que ben que este aquí. Uns mangantes e uns pervertidos, don Horacio. Non lles faga caso. Isto é un malentendido. De unha, por favor, con tranquilidade. Os homes son uns porcos. Eu sinto por Moncha que é a miña amiga, pero o seu home é o máis porco de todos. Maite, anda, fai o favor, fala ti, que pasou? Verá, don Horacio, resulta que Delmiro mercou unhas varas para facer gimnasia. Pero esas varas non eran para facer exercicio.
Como que non? Entón, para que serven? Para meterlles a eles por aquel sitio. Falen un pouquiño de tino porque eu así non entendo nada. Mercar unhas varas para mirarnos os cus. Mentira. O meu home incapaz de facer tal cousa. O teu home capaz de facer iso moito máis, Moncha. Si que é, Monchiña, si que é. Pero isto non pode ser verdade. Pois saben o que lles digo? Que teñen toda a razón para estar indignadas. Porque o que fixeron os seus homes non só é ofensivo, mesmo raya co acoso. Eu diría incluso que se pode considerar un delito. Ai, don Horacio. A Virxe do Carme, don Horacio, un delito tampouco será. Porque sindo... é verdade o que din. Se escoitaches a don Horacio, é verdade. Divorcio. Desta vez sí que me divorcio. Outra vez. Alcalde, temos un problema. Un segundo, Josito. A masa crítica católica sublevouse e veño por nós. Deixa de amolar e vai dar unha volta. Faime caso, alcalde, esta vez é importante. Xa o sei, xa mo dixeches 20 veces. Pero como que xo sabes? Eu non pensei facer nada. Remato con isto e xa me poño coa estrada de Ferrans. Ti és un carallán. Estamos no medio dunha revolta e ti facendo chistes. Como que unha revolta? As mulleres, alcalde, que vayan pola praza en plan combativo. Mira. Que vergonza. Que vergonza. Agora mesmo subimos ao despacho de Delmiro a pedirlle explicacións. Pero antes, pasamos polo local social a coller as varas. Non quería varas, pois vai nas telas. Di que sí. Que o ten merecido por mangante por mirón. Maite, se ele é mirón, nós somos exhibicionistas. Ai, non, Elsinas. Nós somos as víctimas. Víctimas. Víctima vai ser el, que vai levar ata no DNI. Voulle deixar a cara como a do Cristo de limpias. Ese de aí non é Delmiro. Pois sí que parece ele. Mira que cara de pervertido. Se hasta parece que se está tocando. ¡Vicioso! Ai, Dios bendito. Vai el dereitiño pro inferno. Delmiro! Baixa da cara! Baixa! Baixa, xa te lo que tes que ter, caguiña! A cona. Como non fagas algo, asaltan o concello. Vale, tranquilo, tranquilo. Son unhas cantas mulleres. Berrarán ata que se farten e logo irán facer a cea. O carallo, alcalde. Nesta terra as mulleres son moi bravas. Mira María Pita, o Pepa a loba. É hecatombe, alcalde. É hecatombe. Au! Era necesario, Josito. Xo sei, alcalde. É que a miña prisión pódeme. Era necesario para que me relaxase eu. Se podo pensar con tranquilidade. Baixa da cara! Baixa! Alcalde, teñes que falar ás masas. Non che queda outra se queremos sair vivos daqui. Mira! Pervertido! Porco! Baixa, xa te lo que tes que ter. A porta! Están abrindo a porta. Vaya. Buah, canta honra para este concello. A flor e nata da vila. Hai que ter valor, Edelmiro. Hai que ter valor. Non empeces coa retórica, que desta non che serve. Lidia, eu son un veciño máis. Eu son un amigo. Como podedes pensar iso de min? Todo iso é un malentendido. Dixo nada, Delmiro, dixo nada, Que xa nos coñecemos, Ai, Delmiro, és un porco. Mercar as varas para mirarnos los cus. Inda por riba te la cara de facer un ranking. Desta non zafas, Delmiro. Dimite! Para que ven iso agora, Lidia? Mira, Delmiro, ou confesas ou xuro che que as levas, A panda, Delmiro, a panda. Vale. Certo. Ya estesme coas mans na masa. Daquelo dos tocamentos era verdade. Pero que dis de tocamentos, Elsa? Que... Cala a boca, Elsa, cala a boca. E ti, que tes que dicir? Pois veredes. Sí que é certo que había un concurso. Pero non era nada o que pensades. En realidade, nós estábamos buscando a próxima Miss Guapa de Lourenço. Ja. Pero mira que tes morro, Delmiro, mira que tes morro. Iso do concurso, ti pensas que nós nacimos hombres? Non o crees nin ti. Pois a mí non me importaría ser guapa de Santo Antonio. Non lle fagas caso, Elsiña, que non había concurso ningún. Iso é para non levalas. Vale, Lidia. Como sabedes, eu son un alcalde dialogante. Eu son un alcalde que sabe rectificar e pedir perdón cando comete os seus erros. E por iso vos digo que o das varas non foi máis que unha trasnada, sen importancia ninguna. E que non se volverá a repetir, sinto.
Listo. Todo amañado. Es un fenómeno, alcalde. Así é todo que tanto teño que aprender de ti. Miña man coas mulleres, Josito. É un don natural. Desta superaches. Disolvéronse nunha patada. Como que se disolveron? Marcharon. Non quedou unha na praza. Ai, mamá. Ai, teño mazaduras por todo o corpo, alcalde. Vale, pero que non nos vexan sufrir, Josito. Sí. Carallo, iso ti que és político e estás afeito a fingir, pero non podo comigo. Ai, que mareadas nos deron. Como arreaban as condenadas. Esos paus son duros de carallo, alcalde. Se sei ver como balóns de praia. Estamos ben. Por porcos e depravados. O meu marido un pervertido. Que vergonza. Rasputín, que xa o decía o meu pai. E seguro que estamos na boca dos veciños todos. Monchiña, isto doi. Pois aguantas. Pensáralo antes de andar detrás dos cus das mulleres da vila. Monchiña, Delmiro votou polo teu cu, Dillo ti, alcalde. Iso é verdade. Pero o teu querido irmán votou polo de Maite. Monchiña, votar por ti sería un pouquinho incestuoso, non te parece? Polo menos non votaches por Fina. Pois non me digas, sí, fai favor. Xa ves, para mí é la primeira en todo, cariño. Ata no cu. O que fixeches non estivo ben, Pero niso salvácheste. Moinante. Que es un moinante. Ai. A perna, mucha perna. Ai. Xa vou. Mira que o avisei de que levase as pastillas, Ai. Pensei que era don Crisanto. Pasa. Hola. Don Horacio está? No seu cuarto. Agarda aquí que o vou chamar. Amelia. Non me vai dicir nada. Deus me libre, Santi. Se és grandiño. E eu non me meto na túa vida, sabes? Ai, non. É desde cando? Que leria. Era broma, muller. Eu só che dixen que o pensases ben. Por don Horacio, máis que nada, Eu non quería decepcionalo. Decepcionalo. El sempre se portou moi ben contigo, Santi. E a primeira de cambio déxalo tirado. Amelia. Nin Amelia. Iso non está ben, Santi. E se por dicilo quedo de entremetida, tanto me ten. Alguén ten que facelo. Iso leva razón. Eu, se hai algo que agora teño claro é que sacerdote non vou ser. Estás seguro? Ai, Santi, canto me alegro irche dicir iso, meu neno. E don Horacio xa sabe. Ai, que viña. Pois veña, sube arriba a dicirlo. Corre, veña. Vai. Amelia. Sí, meu neno. Vostede pode meterse na miña vida cando queira. Señor, ti que nos iluminas coa túa fe, lémbrate de nós e axúdanos a seguir polo bo camiño. Sí. Podes? Sí, claro. Pasa. Don Horacio, eu quería pedirlle perdón por facerlle perder o tempo. De verdade que pensaba que quería ser sacerdote. Xa sei, Santi, xa sei. En ningún momento dubidei da túa sinceridade. Eu quería ser como vostede e axudar a xente. É algo bom, non? A facer cousas polos demais. Pero non teño a súa vocación. Por iso admiro moito máis. A vocación, polo que eu sei, non é algo que se escolla, non? Nace dentro de nós. Pero vostede renunciou a moitas cousas por ela. A súa vida,
ás mulleres, a ter unha familia. Eu quero todo iso. O da familia se cadra agora non, máis adiante... Escoita, non te vou enganar. Ás veces lémbrome das cousas que deixei polo camiño. Pero tamén penso que se Deus me escolleu os seus motivos tería. Eu tamén quero facer algo coa miña vida. Apunteime nun curso da Cruz Vermella na Coruña. Non é como a ser cura, pero... Non, está ben, non? Así podes facer cousas polo próximo sen renunciar a outras cousas. Supoño que despois do de Cristina venme ben axudar a xente. Sempre cando non esquezas que tamén require un sacrificio, Santiago. O ves, un sacrificio. Xa sí. Pois nada, deseoche moi boa sorte neste novo camiño. Grazas, don Horacio. E a vostede tamén, porque hai que ter aguante para ser cura de Louredo. Santo Antonio de... Ai, doeme todo. Todo, ata sitios que non sabía que doían. Pois a min desta maite retírame a palabra para sempre. Pois o meu nin volo conto. Pero se a ti non se fixeron nada. Polo de agora. Agora non estades casados con Lidia. O que te espera, amiguinho? É o peor. O peor é non saber o que lle pasa pola cabeza. Boas. Boas. Parme unha caña. Ti non andarías co das varas con eses desinerados? Eu? Non sei de que me falas. El non estaba metido no allo, muller. Andaba demasiado ocupado xogando aos curas. Iso xa rematou. Me conta que non estaba feito para esa vida. En serio? Lidia, unha de viño para todos, pago eu. Ti sácateme de diante, Sonny Crockett. Bueno, muller, deixámelo para outro día, entón. Xa vexo que hoxe para festas non estás. Anti. Que pasa? Xa non vas para Corvo? Non teño vocación suficiente. Diga. Corvostero, Delmiro 1. Tiñas que ser Satanás. Deixa de molar, lambón perdulario, becerro. Tedes oído que se vos dixo ollo por ollo e dente por dente. Pero eu digo vos, non opoñades resistencia ao malévolo. Mais se alguén che dá un lapotre na túa meixela, presenta ya outra. Esta é a miña pasaxe favorita da Biblia. Sí, macha, sí, é certo, pero non sempre é fácil de cumprir. Como no caso de Delmiro e Josito. É certo que o que fixeron estivo mal, pero tampouco estivo ben pegarlles coas varas de gimnasia. Estivulles ben. O que non podemos facer en ningún caso é tomar a xustiza pola nosa man, de acordo? Pero os Carmento ben que o levaron. Eses non volven mirar un cuna vida. O de Zoscarlles non estivo ben, que o pon na Biblia ben clariño. Ti sorte tiveches non levar algún pau, que merecer ben o merecías. Sinto ter razón, Lidia, da igual o que fixeran. A violencia só xera violencia. Eu xa non volvo ás clases de gimnasia. Sinto como se me estivesen mirando todo o tempo. A min tamén se me quitaron as ganas de volver. Non digan iso, esa non é a solución. Non teñen por que abandonar algo que lles gustaba porque vostedes non fixeron nada malo, de acordo? É que cada vez que penso na gimnasia esa, pónseme unha cousa aquí. Pero Elsiña, muller, non tomes por aí. Os homes son todos uns porcos. Con perdón da súa cara. A ver, Elsa, a falta non estaba en vostedes, senón no ollo de quen as miraba. Pois agora o ollo teño namorado, que llo digo eu. Ser sacerdote non é ningunha broma. Non se pode dicir que sí e logo botarse atrás como se tal cousa. Pero eu non dixen que sí. Dixen que non estaba seguro. Santiago, non me retruques.
Como queira, tanto me temo. Eu teño a conciencia tranquila. Pois comigo non confesaches. Que senón ías estar rezando Ave Marías ata o día do xuizo. Perdón. Quita dai, zoupón. Non vas a esnaguizar. Non che queda outra. Desta deches onde máis lle doe. A culpa é del por non escoitar. E dixen que non era seguro. E cando acabes aquí, vasme limpar todos os santos da igrexa. Do Crisanto, deixo xa. É mellor que se decatase agora que se arrepentise máis adiante, non? Ti non fales, que se botou atrás foi pola culpa túa. Hippie. Miña. Sí, se o adoutrinases ben, non perdía a vocación. E sabe lo que és? Un quinta columnista dos curas. Iso é o que és ti. A vocación non é algo que se poida improvisar. Nace de dentro. É a forza que nos axuda a superar a renuncia e tamén os sacrificios sen decaer. É a balanza que nos equilibra. O faro que nos guía na tormenta. Por primeira vez en moito tempo, a miña balanza comenzaba a desequilibrarse. Non foi por unha cousa puntual, senón polas pequenas loitas do día a día. As que fan que me pregunte se todo isto ten algún sentido. Por iso, cando todo falla, temos que parar e aferrarnos forte a algo máis importante que nós mesmos. Temos que aferrarnos a nosa fe. Non quero molestar, que eu vou ao despacho de Delmiro. A vos quen vos parece que ten mellor cu? Josita ou Delmiro? Señor, que vergonza. Elxiña, muller, que estamos entre amigas. O de Josita non está mal. Miñato será un cabestro, pero ten o mellor cu de todo Louredo, sen comparación, Onde vai parar? Caramba, Maite. Para non querer nada con él, ven que te fixaches. Onde está don Crisanto? Está aí ese matochín. Sindo non toques isto, sindo non fagas aquilo. Non lle dá vergonza? Pois non, porque teño fame. A mí negra. Tes Louredo a piques de reventar. E que queres que faga eu? O que está claro é que don Crisanto non está ben. Non, e don Horacio tampouco. Onde se meteu ese Barrabás? Nin tocala. Entón que carallo fago? Afortunada a muller que te leve. Coidadiño, que eu non a toquei. Ai, non! Ai, non! Se vostede non apura, prende Louredo enteiro. Eu non vou a misa para que me poñan pingando. Ai, sí, ainda hai que falar co pai da rapaza. Anda aí, festa rachada. Este debe un aire. Deixome levar polo demo. Ala, vai pola sombra, sí? Eso ten que ser cousa do mal bicho que é. Ala, pecador, que non tes corazón. Pobre xindiño, deume tanta pena. Un día vaiseme acabar a paciencia e vas saber con quen estás casada. Increíble, verdade? O que don Horacio precisa, sei no eu. E que é? Pois unha boa muller que lle quitase o gordo. E xa verías ti o ben que ia estar. Crisanto é unha das túas ovellas. Vais ben un carneiro. E o que queres é librarte de min. Manda nabo. Por que te o digas? Vostede teña cuidado, don Horacio, que agora somos un contra un. Ten razón. Agora que don Crisanto marcha, xa non vai ter axuda para complicarme a vida. E acabáramos.